Continuamos en Más de Uno Ourense en Onda Cero. Imos ata un dos puntos da provincia de Ourense de maior actualidade, caso do concello de Manzaneda, onde acaba de prosperar unha iniciativa do Partido Socialista que vota por terra de momento a moción de censura que o Partido Popular presentaba contra o alcalde socialista neste concello, amparándose en dous edís tránsfugas. Saudamos ao secretario provincial dos socialistas ourensáns, Álvaro Vila. Bos días. Hola, bo día. Como explico, este mediodía estaba previsto que prosperara unha moción de censura contra o alcalde de Manzaneda, moción frustrada por unha cautelar dun xulgado do contencioso administrativo. En que se basea o recurso presentado polo alcalde Amable Fernández? Sí, o recurso basicamente en doble efecto de forma. Unha delas que para presentar unha moción de censura é preceptivo que estén presentes, legitime a firma o secretario, estén presentes os firmantes, por suposto, da moción, e legitime a mesma o secretario. En este caso non se deu esa circunstancia porque só se presentaron dous dos cuatro ediles que firmaban a moción, e os outros dous non se pudo corroborar, digamos, a firma presencialmente. E a outra é tamén de que, na convocatoria do pleno extraordinario que fai automáticamente o secretario, é tamén necesario que vaya non só a presentación neste caso da moción de censura, sino tamén o texto que acompaña a dita moción, e neste caso non era así. Que valoración fai das intencións do Partido Popular de apoiarse en tránsfugas socialistas para que a moción prospere? Eu creo que os dous grandes partidos, os partidos políticos, fixeron xa fai tempo un pacto antitransfugismo que está totalmente vicente a día de hoxe. Era para evitar facer moción de censura apoiándose en ediles tránsfugas que ao mesmo tempo coarten, digamos, o sentido do voto do cidadano ou do veciño. En este caso, o Partido Popular incumple totalmente este pacto, aunque sí é verdad que está legitimado por a recente sentencia judicial, pero incumple totalmente o pacto. E creo que neste caso, agora ábrese unha ventada oportunidade para que o presidente do Partido Popular de Ourense rectifique e volva ao senso do consenso institucional. Ao mesmo tempo, o marco que nos marcamos. Un pacto antitransfugismo que sigue vicente ainda a día de hoxe. É o momento de recuperar, penso que o sentido común por parte do Partido Popular, esta decisión de seguir no mesmo camiño de comprar tránsfugas con dinheiro público, como fixeron os seus antecesores na Diputación, creo que vai marcar despois na relación do Partido Popular e o Partido Socialista na provincia de Ourense. Penso que desde o despacho non podemos tergiversar as decisións que os veciños e veciñas de Manzaneda tomaron cando foron a votar no seu momento. O Partido Popular di que mantén a intención de presentar a moción de censura que xustifica na inestabilidade na que está a alcaldía e minoría. Que opina? No, a inestabilidade é provocada, é dicir, a inestabilidade é provocada no mesmo momento en que o Partido Popular contacta con dous conselleiros do Partido Socialista e os merca literalmente, é dicir, os compra literalmente para facer a moción de censura. Esa é a inestabilidade, pero é unha inestabilidade provocada. Se os dous tránsfugas non tuveran o aval do Partido Popular, esta circunstancia non se daría. Continuarían ou ben no grupo de goberno, ou ben, se non estaban contentos en algún momento cada labor que facía o alcalde, o que teñen que deixar de acta e dar paso, digamos, aos seguintes conselleiros. Pero isto é unha digamos, artimaña organizada por o Partido Popular, e que primeiro contactan con os conselleiros, ou estes se pasan ao grupo mixto, e máis tarde presentan a moción de censura. Isto é totalmente unha xugada orquestada por o Partido Popular. Que cree que lle ofreceron a estos dous exedis socialistas? Non sei, o que lle ofreceron o tal se verá no futuro. Supoño que serán prebendas económicas, prebendas de poder dentro no grupo de Manzaneda, o sea, neste caso no grupo de goberno, pero estará a saber, xa non é a primeira vez que o fan, ni a segunda. Antigamente pasa que nos pensábamos que estas prácticas caciquiles estarían xa deixadas de man polo Partido Popular, pero vemos que non, se nos están tocando alcaldes, se están falando con representantes nosos en distintas zonas da provincia, e volvemos ás andainas, é dicir, volvemos ás prácticas máis caciquís da familia Baltar, ni máis ni menos. Pero que pasa entón coas listas? Van persoas que poden ser facilmente captadas polo Partido Popular? Hai falta de fundamentos ideolóxicos nos elexidos? Porque isto non é a primeira vez que ocorre.
No, estamos falando de concellos, de concellos de 500 habitantes, 400 habitantes, donde configurar listas moitas veces son complicadas para distintos partidos políticos. E bueno, e despois tamén estamos vendo que as persoas, pois, oye, se o Partido Popular que ten medios públicos, recordemos, medios públicos, fai ofertas bueno, que tentan ao personal, pois, bueno, lamentablemente para que haiga xente que corrupta, ten que haber corruptores tamén. E neste caso, pois, se dan as dúas circunstancias. Eles intentan sondear en distintos concellos a posibilidade de mercar vontades, donde se abre a posibilidade de mercalas, pois así o fan. Teñen previsto unha comparecencia vostedes hoxe no que anuncian tamén asuntos de última hora. Pódese adiantar algo ao respecto? No, de momento non. Hoxe o alcalde estes días se mantuvo en silencio, respetando, digamos, todo o proceso. Hoxe vai faguer a manifestación, vai convocar tamén a prensa, onde tamén estarei eu, e bueno, ali fagueremos as manifestacións que temos pensado facer, sí. Bueno, de Manzaneda á cidade de Ourense. Por outro lado, nun recente pleno na capital, o Partido Socialista apoiou unha modificación de decreto presentada por Democracia Ourensana para sorpresa de moitos e acto seguido demitiu o edil Vázquez Barquero. Como se ve a situación dende a dirección socialista na provincia? No, totalmente, vamos a ver, son decisións totalmente consensuadas e faladas entre distintas institucións, é dicir, entre distintos, tanto o goberno local, perdón, a agrupación local ourense, o grupo municipal ourense, como a provincial. Vamos a ver, nos faguía 3 días que habíamos anunciado e presentado unha subvención moi cuantitativa do goberno de España para a mobilidade da cidade de Ourense. E no grupo municipal o único que fixemos foi corroborar, digamos, esa subvención. Non podíamos dar espaldas ás costas á cidade de Ourense, porque ben sabíamos que o grupo de goberno ten que facer un copago para fazer partícipe desa subvención, e así o fixemos en todo momento, consensuado, en todo momento, digamos, con responsabilidade do que merece a provincia, a cidade de Ourense neste caso, ni máis ni menos. E voltando a Manzaneda, a moción de censura do Partido Popular terá algún tipo de consecuencias nas relacións entre socialistas e populares na Deputación? Bueno, na Diputación, vamos a ver, o que é sin duda alguna, é que a relación non poderá ser a mesma do momento que o Partido Popular incumple o pacto antitrafuguismo. É dicir, as relacións institucionales van seguir igual, pero sí é verdade que isto vai marcar, si se materializa, digamos, esta moción de censura, vai figurar un antes e un despois, digamos, nas relacións que podamos ter entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Indudablemente, nós non podemos permitir que se nos veña a facer estas xugadas que xa pensábamos que estaban desterradas totalmente do Partido Popular de Ourense. Están vostedes inmersos nun proceso de organizar coordenadoras comarcais. Como vai este asunto? Bueno, pois moi ben. Hasta ahora temos a maior parte delas, nos faltan, quero recordar que nos falta Ribadavia e Verín, que faremos Tesoves e Ribadavia o lunes que ven, para rematar o proceso de coordinadores comarcales. E, bueno, é digamos, unha posta en marcha xa das convocatorias para municipales que están aí. Faltan 2 anos, pero en política 2 anos é moi pouco. Bueno, nos peñemos a andar xa con vistas á municipales do ano 2027. Imos con outros asuntos relacionados coa actividade do Partido Socialista na Deputación. Están vostedes moi preocupados pola erosión tras os lumes de agosto e o arrastre das cinzas dos montes ás captacións de augas e cauces fluviais, especialmente en Vilamartín de Valdeorras. Pero isto non quedará solucionado pola Xunta e pola Deputación? Claro, pensábamos que estaba solucionado. É dicir, despois da vaga de lumes, o Partido Popular fixo unha campaña intensa de comunicación donde se poñía donde anunciaba que poñía medios para subsanar estas escorrentías que sabíamos que iban a existir, pero sorprendentemente fai 3 ou 4 días o que fai o Partido Popular, o sea, o Goberno da Xunta, foi instar os concellos a que actúen. Os concellos non teñen medios para actuar nesta prevención destas escorrentías para o abastecemento de auga. Entonces o Partido Popular, despois de pasar a vaga de lumes, pues, fai o que nos temíamos, esperar outros 2, 3 ou 4 anos a que o Bardeiro monte e nada máis. É dicir, non está facendo ninguna das actuacións previstas
previstas e que tiña que haber feito, que son agora en inverno. Está deixando desamparados totalmente os concellos pequenos que non teñen medios para solucionar estes problemas. E aí fagamos un chamamento público, tanto a Xunta de Galicia como a Diputación, en este caso Valdeorras ten o Consorcio de Augas de Valdeorras, para que axuden os concellos a evitar que as vivendas, porque hasta ahora choveu pouco, pero no momento que chova un pouco máis, a que as vivendas se queden sin abastecemento de auga potable. Precisamente neste contexto, que propostas levarán os socialistas á mesa dos lumes para que teña en conta a Deputación? Sí, pois levaremos xa, o sea, estaban elaborando e hoxe precisamente se presentarán basicamente cumplir o legislado, é dicir, todo, absolutamente todo está legislado actualmente. O que pasa que as institucións, neste caso Diputación e Xunta, non fan caso omiso a elas. E, en primeiro lugar, diagnosticar, como xa temos feito, a problemática, e non nos basamos simplemente na extinción, sino tamén na prevención. É dicir, hai que empezar a actuar xa para de cara ao próximo verán. Facer aquelas digamos, labores de prevención alrededor dos núcleos, alrededor das casas dos nosos povos, para garantir, como mínimo, que cando veñan os lumes esta non cheguen as nosas casas, e despois unha actuación a máis medio e longo plazo nos montes. Os montes, generalmente, non poden ser montes continuos, como pasou neste verán, que desde Chandrés hasta Manzaneda ardeu continuamente o monte, é dicir, ten que haber socalcos, ten que haber grupos de pastos, de arboleda, que eviten a continuidade do lume, e facer unha actuación sobre o sector primario, estamos falando do sector agrícola, sector gandeiro, que sean o noso sustento para digamos, que os nosos montes estén en unhas condicións mínimamente aceitadas para que o lume non faga este daño que fixo neste verán. Tamén denuncian vostedes precariedade nos centros de menores. Que lle piden á Deputación e por qué? Bueno, aquí pasa unha cousa, é dicir, na provincia de Ourense contamos con 3 centros de menores, que son Monteledo, Montecís e Montealegre, e a xestión destes centros, malia prestar un servicio público especial, está prácticamente privatizada. Desde outubro de 2023, os traballadores e traballadoras destes centros veñen denunciando unha situación de precariedade laboral que compromete tanto os dereitos como a calidad de atención. Que estamos falando? Estamos falando de salarios dignos, xa que moitos profesionais cobran por debaixo do salario mínimo interprofesional. Estamos falando de ratios abusivas que obligan ao personal educador a atender quendas hasta de 24 horas con poucos recursos, e tamén estamos a falar de contratación de personal a cubrir baixas e permisos. Pero a inacción da Xunta é total, cando a conselleira de Política Social, Fabiola García, leva máis dun ano rexeitando e ignorando as peticións dos sindicatos, dos representantes dos traballadores, de falar con eles e sentarse a negociar. Entonces, bueno, ni máis ni menos porque estamos a Xunta de Galicia a recibir de inmediato os representantes sindicales e chegar a un acordo nesta reforma digamos, económica e de protección digamos, de incrementar o financiamento e o control público dos centros menores. Por último, tamén pedirán o respaldo da Deputación para as persoas que traballan coa discapacidade intelectual. Sí, aquí das unha circunstancia que ante a iniciativa que levou o Partido Socialista a Diputación, pero bueno, como falábamos anteriormente, tamén neste caso a mesma conselleira, Fabiola García, levaba moito tempo sin recibir a Fadenga, que é a patronal do sector, de ter unha reunión para incrementar os custos os módulos de concerto social, porque mentre que os costos operativos se dispararon máis dun 20% nestes últimos anos, os módulos de concerto social se mantuveron co mesmo precio. Entón, faguía totalmente inviable a súa continuidade. Bueno, pois a raíz de levarnos esta moción, o luns, finalmente, pois tuveron esta primeira reunión e parece que hai un primeiro principio de acordo entre Fadenga e a Xunta de Galicia. Vamos ver como se traduce isto mesmo, pero, bueno, en todo caso, debateríamos no pleno, pero o que denunciamos é que a conselleira de Política Social, Fabiola García, como xa ten feito noutras ocasións, se nega rotundamente a falar con os representantes dos traballadores e solucionar estes conflitos laborales que se poñen encima da mesa. Álvaro Vila, secretario provincial dos socialistas ourensáns e voceiro socialista na Deputación de Ourense, grazas por atender a chamada Onda Cero e ata unha nova ocasión. Moi boas gracias a vos. Bo día. Continuamos, Más de Uno, Onda Cero.